por eso puxeron a factoría o máis cerca posible de Fisterra, porque contaban as lendas que as baleas viñan a parearse aquí á zona de Fisterra. Pescaban varios tipos de baleas, desde roncual, cachalote. Esta fábrica, cando a abriron os noruegos. Os noruegos, sí. O proceso era ese, os balleneros, que tiña generalmente 2 barcos no mar durante... Acordaste dos nombres? Sí, Temerario un, Caneliñas outro. Entonces iban a cazar ballenas pois a unhas millas de Fisterra, non? Como... Sí, a 80 millas ao mellor ou así, non? A ballena casada tiñan que apurarse xa os barcos a traela inmediatamente para a terra, porque a ballena, se pasaba de 20 ou 22 horas, xa non valía para... se deterioraba. As traían de remolque, atábanas pola cola, e traíanas de remolque así polo costado. Ao costado do barco, non traían así pola popa, non? Entón, había unha boia grande aí de ferro no medio desta pequena bahía, desta cala, e deixábanas aí atadas. Entón, o personal de aquí tiñan un motoriño e iban a buscalas ali, desatábanas, e todas traíanas, acercábanas para aquí, co motoriño, acercábanas para aquí. E aquí había uns cables, e aí abaixo, ao final desta rampa, aí puñían a ballena, ataban a ballena outra vez, e con unha maquinilla de vapor empezaban a subir. Entonces aí chamábase a plaza, non? A plaza que estaba, o piso era de madeira, había madeira, e aí era onde desguazaban as ballenas, unhas cuchillas así grandes, así en forma de fouciño, pero ao revés, non? E todos aí... Pero eran capaces de abrir e descuartizar 3 ballenas diariamente? Sí, eso sí. O sea, tiña que ter moita xente traballando aí? Sí, aproveitábase todo, para aceite e para comer, porque se era unha ballena pequena, esa quedaba en España, iba directamente ao mercado de Madrid, se era pequena. Se era grande, se quedaban os japoneses con ela, desguazaban como eles querían, os pedazos como eles querían, e máis a carne que eles querían, que generalmente casi era toda, iba para Ribeira. E en Ribeira pois había 3 que dirigían o proceso de empaquetar e de congelar, de congelación. A agua viña dali dun manantial que hai arriba de todo, pero na carretera, un poquinho así. Aquí iba os Harman, chamábase Harman, unha especie de caldeiras, pero tiñan dentro un sinfín, unhas paletas como unha trituradora, efectivamente. Dabanlle calor de vapor, trituraba os huesos e todo. Sacaban o aceite, todo o canto tiña, digamos, as pezas que non seguían, sacaban aí. E o resto tiraban lá. Estaba todo aquí. O puñer as caldeiras da ballenera era xa para estar todo o barrio, porque se viña ao nordeste e levaba para lá, cheiraba moito. Vamos para aquela zona dali, que era onde Marcelino decía que era os chan de madeira, e aí era onde descuartizaban a ballena. Primeiro sacabanlle o que era como se fora do porco o touciño, vale? A parte de graxa, para aproveitar desa graxa o aceite. E despois, o que quedaba de carne era o que iban troceando. Aquí tamén tiñan, chamábase a nevera, pero era propia nevera, non era un frigorífico como os que temos nós agora na casa. Era unha cama. Aquí traían barras de hielo, que non me acordo de onde as traían, e entonces metían, desguazaban e metían xa aí. A ver, as baleas matábanse que soltaban sangre. E a sangre que pasa? Chupaba a madeira ou volvía? Iba po mar. E non vexas ti a cantidad de camaróns que había aí. E a cantidade de panchos e xirelos. Bueno, e as tripas e iso todo? Porque iso todo, un bicho de 22 metros,
ten que ter moito material dese tipo. Unha vez de que, a ver, sacaban o aceite que tiña, a grasa, despois iba todo ao mar, todo ao mar. Que había xente que se quedaba a vivir aquí na... Os encargados, digamos, un era meu cuñado e outro era seu irmán, Manolo, E vivían aquí. que facía de listero, levaba o asunto de nóminas e chamaban o listero, non? E a balea máis grande que entrou aquí, máis ou menos canto sería de grande? As máis grandes, 20-22 metros, e peso 40 toneladas, que foi unha ballena. Pero esta foi a primeira, aquí esta foi dos noruegos, a primeira dos noruegos. Que os noruegos non sabían a mercancía por aí. Aquelaban no mar, e facían fariña, e máis que máis me dixo, o sea, fariña para piensos, claro, e non sei que outra cosa, aceite, pero todo isto, mundialmente fixeron unha moratoria porque se exterminaba a ballena, por as que se pescaban aquí non se exterminaba nunca a ballena, pero os japoneses collían ballenas, pescaban ballenas, digamos, a mansalva, porque xa eran barcos factorías os que iban cazar a ballena, xa cazábana, metíana, procesábana, xa iba todo, e veña outra, así. I'm a dreamer, and you're a dream come true, of great big wonderlands and mysteries. You're going places, and I'm there at your heel, a little out of breath and out of reach. I wanna shout